Recordade, hoxe no campo de Subuqueiro ás 9, para coller as lementadas e ir á acampada. Ai, que fai fulanito no grupo? Este mellor que non veña, que ten unha pluma... Si, ó, viste como unha muller? Si, o outro día levaba os mesmos pantalóns que a min. Eso, que non veña. Mira, xa estou farto de todos, que lles den. Se non queren que vaya ao Samaín, está ben, pero non irei a ningún sitio máis. Desaparecido o neno de 13 anos esta noite de Samaín. Rógase máxima difusión para que apareza. Non sei se vos enterastes, pero estás saindo na prensa e na radio que seica que fulanito desapareceu. Estou flipando. O sea, que ora por non deixalo vir, monta este follón. Eu penso que se agocho porque se deu conta de que a pluma que ten dá vergoña. Fixo, e que vai a cabicha. Xa pasaron 6 meses dende que anunciamos por primeira vez a desaparición de fulanito García na noite de Samaín. E con isto, aínda non se atoparon rastros do seu corpo, nin sinais de que poida seguir con vida, nin tampouco o seu teléfono móvil ou pistas. Outro ano máis vou organizar a acampada na miña horta. Que nos ides vir? Conta comigo. Eu vou, pero este ano levarei repelente para os bichos, eh? Que coño fai este no grupo? Hostia, pero este non desapareceu. Que? Pero como é que este nos enviou unha mensaxe? Que acaba de pasar? Foi cousa miña ou vos tamén víchetes esa mensaxe? Pero como é posible? É que non é posible. Fagamos como a que non pasou nada. Debeu de ser un erro do WhatsApp. Sí, eso. Fixo que foi eso. E veña, imos organizar a acampada. Machiño, xa danos aquí que atendo. Xa, espera, que estas piquetas pesan moito. E despois decides como traer o marico. Ocurreuse unha idea. Que pasa? Este ano, en vez de ir ás casas a por doces e da acampada, por que non vamos ao cementerio coas linternas? De noite, tole haches. Non pasa nada, muller. Bueno, vale, pero pouco tempo, eh? E despois volvemos á tenda. Que va, muller, si vai ser divertido. Xogamos á bandeira. Eu casi que diría de irnos xa pa a tenda, eh? Non, non, muller, non. Ime xogar. E vou co Machiño no equipo. Non vedes esas luces? Non oides esos pasos? Si, tamén oido pasos. Si, sí, eu tamén. Que va, han de ser rapaces como nós que andan a xogar cas lanternas. Si, sí, seguro que iso. Si, sí, iso, pero non son moitas luces para ser son eles. E non están cantando? Si. Sí. Parecen os cantos de cando vou con a miña abuela a misa. Mellor marchamos, non? Non, muller, non. Vamos a investigar. Parecen fantasmas. E que levan a rastro? As luces son velas. O que levan semella un neno.
Semella fulanito. É que sí, son eu. É pola vosa culpa, estou aquí. Pola vosa culpa, estou aquí. Pola vosa culpa, estou aquí.